coincidiu este tío que estaba casado, o sea, a tía era a tía política, e ás veces pois pasaban pola aldea, claro. Eu era un crío. No, eras un crío que estamos vendo na televisión, pero con ese pelo loiro aí, pero que guapísimo. Era xa, que terías aí, 2 ou 3 anos? Pero porque se río público era guapo ou non era ben feito de pequeniño? Guapísimo, guapísimo. Sí, pues, en esa foto acompañoume Manola. Esa foto acompañoume ela máis a irmán. E claro, eran maiores que a min e levábame por aí. Bueno, total, apareceron por aí, eu chamei a atención, e ao meu tío facíalle coña as miñas cousas e levarme para Ferrol. Levaronche para Ferrol? Mira, e un día teu tío levouche a pescar? E que pasou? Meu tío, entre outras cousas, gustaba ir ao cine e a pescar. E claro, levábame para onde iba el. É a primeira vez. Chegamos ao puerto de Ferrol e cando vexo aquilo, dice, ai, que río máis grande. Que río máis grande, dicía el ali, co mar de Ferrol. Víase a auga hasta lá ao fondo, e, claro, esas cousas meu tío dabanlle gracia. Claro. Que o tío traballaba na construcción naval, non? Traballaba en Bazán. En Bazán. Xa daquela, sí, en Bazán. Sí, que daquela Bazán e Astana era os que daban vida... Estamos falando dos anos 70. Claro, era o que daba vida á zona toda de Ferrolterra. Pero que raro que, criándote xa nese ambiente, teu tío traballando na construcción naval, que ti non te dedicases ao mesmo. Claro que fixen, co tempo. A introducción no mar foi aí. Claro. O primeiro contacto, ai, que río máis grande, con 3, 4 anos. Que me impresiona, é que recorda a impresión. No, pero ti chegaches a traballar con teu tío en Bazán, Astano? No, porque meu tío era bastante maior. Bueno, había moita diferencia de... Pero bueno, o primeiro contacto de impresión foi con meu tío encontrándome co mar. E recordo ainda agora a sensación, a expresión que me saliu das vísceras. Claro, por eso despois que ahora seguiremos contando a túa relación co mar. Escoita, e hasta os 11 anos estuvestes ali criándote con teu tío en Ferrol, aos 11 anos volveches de novo para a casa de teus pais, seguistes estudiando un pouco, non? Sí, ao instituto, para ir ao instituto, sí. Teu pai era albanel? Meu pai, sí, fora albañil e labrego, retornado de Sudamérica. O peor da volta, eu supoño que sería ese contraste, porque volvestes da cidade á aldea. Como foi eso? Porque non hai as mesmas cousas nunha aldea que nunha cidade. Non é o mesmo. De alguna forma enriquecete, pero como ao mesmo tempo compaginaba algún tempo ca aldea e a cidade, pois sabes o que é a cidade e sabes o que é a aldea. Entonces... Pero esas 3 pesetas que che daban en Ferrol para ir ao cine non chas daban na aldea, non pasaban esas cousiñas. Pero na aldea había comida. E moita comida ainda iba para Ferrol. Aí está, porque xa non lo contaban onte tamén aquí no programa. Bueno, o cine facía de lo vos. Sí. Eses cines que viñeron despois, non? E que se poña xente cos coches nas plazas, aquelas pantallas grandes, bueno, que chegaron co tempo, efectivamente. Chegaron co tempo. Mira unha cousa, tamén nos dis, efectivamente, a xente da cidade vivía grazas á xente da aldea polo extraperlo. O extraperlo. Como era aquilo? O extraperlo era levar comida da aldea para Ferrol e que non xa decomisaran porque habría que pagar unha tasa, entón habría que levar a jachada. Eu non entendía daquela, porque era un crío, que me colgaran chorizos e tal, pois... Como que che colgaban chourizos? Claro, había que agacharlos. No, explícanoslo, porque o público está un pouco reíndose que non lle colgaban os chourizos, non? Claro. O viaxe era no tren, que ainda era carbón e con asientos de madeira. Sí. Entón había, a ver, un coche, os de Ferrol criaban un coche na aldea. Sí. E despois había que leválo. Pero colgaba, o sea, ti colgaban os chourizos polo corpo e por ría puñanche a roupa toda. Home, algo habría que tapar. Claro, e ibas recendendo ao chourizo, pero ti pasabas o chourizo. Pois como pagar o billete de tren, o sea, cando chegaba o revisor, poñíame no colo e dice
ti di que tes 14 anos. E o cabrón, no, ti di que tes 4 anos. Pero que non teño 4 anos? Séntate aquí. Claro, o revisor pasaba de alto, bueno, pois non paga. Facía vista gordo o revisor moitas veces, Pero a non? mí Claro. fastidiábame que me fixeran idade de menos, pero era para forrar o viaxe. Claro. Dino, Tempos difíciles. fostes moi traste. Foi moi traste. Facías Todo o que cada podía. unha... Contanos algunha das que fixestes. Uf. Buf. Buf. Bueno, unha que se poida contar. Que se poida contar? Sí. É que, bueno, aí hai repertorio, pero... Sei que escapabas para a praia ás veces. Acórdase miña prima. Bueno, acórdame, ela ao mellor non, porque o que sufría era eu. Escapaba, unha das trastadas daquela, escapaba para a praia, claro, para a praia de Caranza. E non podía ir á praia, porque éramos bastante críos e escapábamos. Pero había que volver para a casa. Eu chegaba a casa e estou hecho na praia? Non estou. E collía a miña prima, levantaba a camiseta e chupaba a espalda. Eu non entendía nada. Chupabache a espalda? Fui á playa. Eu non entendía nada. Oi, por que teño o lomo salado? Tiño o lomo salado. Eu dicindo que non, ela dicía que sí e acertaba, pero como pode ser? Parecía brujería aquelo. Ou robando froita, que era o típico que había. Eso que arriesgas a que o propietario da froita che poida andar golombo ou perder o zapato, volver a casa e zapato. Tamén. Prefiero arriesgar o patrón, o dono da froita. Que ao final non pasaba nada, porque era tontería. Pero todas esas trastadas, traballando e demais, con 16 anos deixas o cole e vas a traballar a un hotel. Sí. Traballabas de botóns. Ali dábanse boas propinas, ali, Dino. Joder. Perdón. Daquela o salario mínimo eran 3.000 pelas, 3.000 pesetas. De propinas acabou 3.000. E o director do hotel jardábamos cartos. E dábamos xusto. E reaccionaba. E cando tiña necesidade de algo, dábamos cartos, e non só nos daba. Sí. Encargaba ao recepcionista que me acompañara a comprar o que necesitaba. Mi madriña. O sea que eu ali era E non te saudaban militarmente os mariñeiros? O ir ti de uniforme de botóns? Dígoche porque eu saudei a máis de un. Cando estaba aprendendo os galóns, ia pola rúa, había un uniformado e saudaba. Sí, unha cousa sin xeito. Sí, ia saudar ata o botóns de algún hotel. Era un retaco. Eu quero empezar xa nas aventuras de Dino, nos seus amoríos, porque atención a un amor platónico que tivo Dino. Vamos a ver, ti de quen te enamoraches? Contanos aí. A ver, no hotel, pois, bueno, hai un ambiente mixto. Hai tamén a sección das señoritas da limpeza. E alá que había unha moza moito máis grande que a min, pois que contaba as súas cousas, que era moi poética e tal. E pouco a pouco chamoume a atención, pero era inalcanzable, porque onde iba. É que a mí mimaban nese hotel todos. Foi un despertar, digamos, dun sentir, digamos, de afección de outra persona e tal. E ainda me acordo, además, acórdome do apellido, de toda da dirección tal, cosa que non pode ser. Non digas nada, non digas nada. Non vai a ser. É que tiña 17, Dino... Pero se o amor era platónico non chegou a nada. Home, é que el tiña 17, ela tiña 25, xa tiña un pouquiño máis de camiño recorrido que Dino, non? Xa tiña sentido. Xa tiña máis sentido que Dino daquela, efectivamente. Bueno, que Dino ao final, moita propina, moito tal, pero el foi para Canarias, alá tamén gañou os seus cartiños, traballando un pouquiño de todo, e cando volveu a Galicia, atención, que se entera de que o declararon prófugo porque se saltara a mili, Dino. Non me deberon encontrar. Non se deberon encontrar, andas polo mundo. Claro, estaba en Canarias. E chego por casualidade ao cociño. Pero ti estás declarado. Lárgate para o cuartel da Coruña ahora mismo que te van a levar preso. E lá fui. Cheguei a facer a mili 3 meses máis tarde. Non me pasou nada porque presenteime, pero estaba declarado prófugo. Canarias, ala foi a facer a mili e vaste para Mallorca.
Logo fosteste para Mallorca con 22 anos a traballar. Despois de facer a mili, sí. Fixen a mili en Cáceres e Madrid, sí. E cando levabas un ano ali en Mallorca, pois unha noite... Que me vuelve loco. Me vuelta poco.